a interpretar un poema de Manuel Curros Enríquez coa música de Luis Emilio Batallán. Este poema escribeu no Curros Enríquez en 1885, como motivo da morte de Rosalía. Na letra veredes que se fai referencia ao traslado dos seus restos. Tamén se expresa a soidade e a incomprensión e ataques que sofreu a autora na súa vida dedicada ás letras. A nosa celebración do Día de Rosalía emprega esta imaxe da estrela na frente como forma de homenaxear a autora. Tedes unhas postais marcalibros nesa mesa para que escribades neles un verso de Rosalía, para que agasalledes con ela a persoa que queirades e lle regaledes tamén a estrela na fronte, en forma de pegatina.